súa exposición a favor. Galicia, refuxo climático. Este é o lema da nova campaña da Xunta da Galicia para, a ver quen o adiviña, para atraer máis turistas de fora a Galicia. Como era o refrán ese? A río revuelto ganancia de pescadores, non si? Agora, que tamén hai outro que di pan para hoxe, fame para mañá. Bo día. Son Sara e estou aquí en representación do meu equipo, os oradores de Bergantiños, para dicirvos que a masificación turística, sí, é un problema en Galicia. É un problema por moitos motivos, pero imos centrarnos nos tres que consideramos máis importantes. O primeiro, a degradación ambiental que provoca. Segundo, os problemas e molestias de todo tipo que provoca na poboación local. E terceiro, o aumento de prezos, especialmente o da vivenda. Empezamos agora a desenvolver o primeiro dos argumentos, a degradación ambiental. Pero, a que isto non queda tan bonito nunha postal? Cando a Xunta usa a idea de refuxo climático para atraer turistas, está recoñecendo a existencia do cambio climático. E o cambio climático é un problema a nivel mundial. E Galicia, que nós saibamos, está no planeta Terra. Creemos que titulares deste tipo son bastante representativos de que a masificación turística é un problema en Galicia, e en todo o mundo. Non o dicimos nós, dio a Organización das Nacións Unidas para unha búsqueda dun turismo máis sustentable, menos contaminante. Neste estudo demóstrase que dende o ano 2003 o aumento das emisións de CO2 vinculadas ao turismo aumentou un 25%. Case nada. Imos agora con o noso segundo argumento, os problemas e molestias que causa a poboación local. Vela aquí algúns exemplos de como se organiza a cidadanía en diferentes zonas de Galicia contra os problemas provocados polo exceso de turismo. E alguén podería dicir, vale, pero que iso non representa toda Galicia. Pode ser un problema de algunhas zonas concretas. Ben, pero que estamos falando de zonas nas que viven máis de medio millón de persoas, nun país de 3 millóns de habitantes. Consideramos que é unha porcentaxe bastante significativa. Os principais problemas contra os que protestan son o colapso das vías públicas, os problemas do abastecemento da auga e o territorio de espazos naturais. Por que pensades que foi preciso limitar o acceso a un espazo natural como a Praia das Catedrales en Ribadeo? Imos agora con o noso último argumento, o que fai referencia á subida de prezo na vivenda de alugueiro e a súa relación co aumento de vivendas de uso turístico. Para desenvolver este argumento, baseamos no estudo que acaba de publicar a Asociación Ecologistas en Acción, con datos do Instituto Nacional de Estadística. Nestes datos, podemos observar como nos últimos 4 anos a Coruña e Vigo sufriron un aumento do 84% e 113%, respectivamente, das vivendas de uso turístico, e que neste mesmo período o prezo por metro cadrado da vivenda aumentou case un 30% na Coruña e un 15% en Vigo. Non sei, a nós parecenos que lle chega ben. Novamente, alguén podría dicir, é algo que pasa en sitios moi concretos. E nós volveremos a retrucar. A poboación de Coruña e Vigo xuntas supera o medio millón de habitantes, o que é unha boa representación da poboación galega. Este termo, ademais, estes últimos anos empezamos a escoitar falar na nosa terra dun fenómeno que ata agora só coñecíamos do oídas, a xentrificación. Este termo de orixe inglés fai referencia á transformación de barrios ou zonas dunhas cidades, pola cal a poboación originaria dese barrio acaba sendo expulsada por outra de maior poder adquisitivo ou polos turistas. Pois ben, este está empezando a acontecer xa en barrios de Vigo, como a Zona Vella ou no barrio da Gaiteira, na Coruña, igual que nas zonas vellas de Santiago ou mesmo en Pontevedra. Rematamos aquí esta exposición inicial dos nosos argumentos para manter que en Galicia sí existe a masificación turística.
E recordamos os nosos argumentos. O primeiro, a degradación ambiental que provoca, os problemas que crea a poboación local e o aumento do prezo da vivenda e a xentrificación que está ocorrendo nas cidades galegas. Damos paso a Ies Sales 2. Ola, moi bons días a todas e a todos. Eu son María, unha rapaza galega, a cal ama a súa terra, Galicia. O meu maior desexo é que todo o mundo poida apreciar do mesmo xeito que a mí o que eu a beleza da miña terra. Por iso, hoxe veño a defender que a masificación turística en Galicia non é un problema. Por iso, apoiaremos na nosa propia tese. Nunca son demasiados ollos para presenciar unha obra de arte. Xunto co meu equipo e Estela dos Aias 2, defenderemos a postura en contra a afirmación proposta. Para iso, sostémonos nos nosos seguintes tres argumentos. Un argumento económico, un argumento sociocultural e, finalmente, un argumento do crecemento do rural. Para comezar, atopámonos un argumento económico, o cal vai ser fundamental no desenvolvemento do debate. É innegable que nos últimos anos o turismo aumentou, polo cal isto é un factor clave na nosa economía, sobre todo en sectores como poden ser a restauración, hostelería e o ocio en xeral. No verano 2024, os ingresos hoteleiros aumentou un 5,3%, o que se traduce nuns 139,5 millóns de euros, segundo a área de estudos e investigación do turismo en Galicia. Isto claramente non solamente beneficia aos donos dos hotéis, senón que tamén beneficia a todas aquelas persoas da área de influencia desa hospedaxe, xa que isto proporcionará moitos traballos e, sobre todo, enriquecerá a zona. Non podemos esquecer que o turismo tamén repercute positivamente no sector primario, é dicir, na gandería, na agricultura e entre outros moitos. Continuaremos co noso segundo argumento, o argumento sociocultural, o cal se centra na difusión das nosas tradicións, da nosa cultura e, por suposto, do noso folclore. Non nos podemos esquecer que en Galicia gozamos da nosa propia lingua, o galego, o cal, grazas aos turistas, obtén moitos neofalantes, o cal é indispensable para non perder a nosa linguaxe. Ademais, posuímos moitas figuras literarias, moi relevantes e moi significativas, como, por exemplo, Rosalía de Castro, que, por certo, foi homenaxeada no día de onte. Tamén contamos con coa figura de Curros Enríquez, Castelao, entre outras moitas. Para que poidades entender mellor este argumento e comprendades que un turista pode amar tanto Galicia como nós mesmos, traemos o exemplo de James Ross. James Ross é un gran pianista inglés que, tras a súa visita a Galicia, decidiu aprender a falar o noso idioma, o galego, e incluso a crear contido no noso idioma. Vou dicir unhas palabras textuales que comentou el nunha das súas publicacións, que dixo: "Dende que pisei Galicia, souben que quería acabar vivindo aquí." Finalmente, atopamos o noso argumento do crecemento do rural, que o turismo de Deus non só se centra nas cidades, senón que tamén nos atopamos con moitos viaxeiros que queren tomar unhas vacacións tranquilas, relaxadas, en áreas naturais. Isto define a percepción as nosas aldeas, as cales se ven fortemente beneficiadas económicamente. Só debemos contemplar ao noso redor, mirar todas aquelas casas abandonadas que foron restauradas e que serven a día de hoxe como aloxamento e fontes de ingreso para moitas familias galegas. Por outro lado, tamén vamos tocar o tema dos gobernos, que os gobernos, grazas ao turismo, adeitan mellorar estas infraestructuras destes lugares para que así poida haber unha mellor comunicación entre elas. Isto, ao fin e ao cabo, beneficianos a todo o mundo. Para soster este argumento, ensinaremos varios datos do INE recollidos posteriormente pola Xunta de Galicia. Por exemplo, o turismo rural está crecendo un 3% en números de viaxeiros, o que fai que as nosas pequenas aldeas crezan e así non desaparezcan. Por outro lado, aumentou tamén a demanda das casas rurales, as cales nomeei anteriormente. Este aumentou un 20%.
Para finalizar, en conclusión, a masificación turística en Galicia non é un problema. Para rematar, recalco a nosa propia tese. Nunca son demasiados ollos para presenciar unha obra de arte. E consigo os nosos tres argumentos: o argumento económico, o argumento sociocultural e o argumento do crecemento rural. Moitas grazas. Moi bo día, eu son Paula e veño a refutar sobre por que a masificación turística si é un problema en Galicia. Primeiro que nada, vos non creedes que a calidade é máis importante que a cantidade? É moi importante ter máis calidade, ou senón, a cantidade ao mesmo tempo que aumenta pode provocar que a calidade baixe. E iso pode provocar, por exemplo, como vos dixéstedes, que as aldeas tamén están sendo moi demandadas en que os turistas queren buscar casas rurais. Queredes permitir que as casas rurais, as familias que viven felizmente no campo, se urbanicen tamén? Xa hai suficientes cidades e debemos procurar que as aldeas non se acaben urbanizando tamén. O argumento económico. Falaste desde que aumentaron un 5,3% nos ingresos hoteleiros, que beneficia aos donos. Pero tamén poden aumentar en outras cousas. Os beneficios non se poden sacar só da hostelería. A masificación turística provoca que se invadan os recursos hoteleiros. Falastes tamén de que o turismo non só se centra en cidades, tamén en aldeas. E como volvo a repetir, as aldeas non se poden acabar urbanizando, non podemos permitir que se urbanicen. E realmente falamos de masificación. Eu considero que os vosos argumentos se basaron máis en postureos de Instagram, en cousas que publicaron a xente en Instagram. Dixestes tamén que nunca son demasiados ollos para observar unha obra de arte. Pero que pasa se esa obra de... Pola tua intervención, fixéchelo moi ben, o sea, tú estás orgullosa. Non sei se necesitas tempo, sair. Sí, podes salir se querer. Bueno, damos paso a... A aldea na que me criei sempre é unha taberna, pequeniña, familiar, fermosa. Non obstante, por desgraza, un día esta tivo que pechar as súas portas por falta de xente e, polo tanto, tamén de cartos. Pero non todo estaba perdido. A Xunta un día decidiu habilitar e potenciar unha vía céntrica en Corcoesto. Isto fixo que esta maravillosa taberna puidese volver a abrir, e non só para o noso disfrute, senón tamén para os turistas e os viaxantes que camiñaban por esa vía, porque nunca son demasiados ollos para presenciar unha obra de arte. Bos días a todos e a todas, meu nome é Berta Lemacalo e xos de Buíes Terra de Sallas 2, hoxe vimos a defender que a masificación turística non é un problema en Galicia. Primeiramente, quería comezar refutando un refrán ao que aludístedes: pan para hoxe, fame para mañá. Quero dicir que estáis equivocados niso, xa que a día de hoxe está demostrado pola INE, Instituto Nacional de Estadística, que a actividade turística estáse desestacionalizando. Isto que quere dicir? Que o factor turístico, a economía que proporciona o turismo, xa non produce paro estacional. Podemos ver que datas como febreiro, marzo, setembro está
subindo o turismo nelas. É dicir, que vai haber unha actividade económica que abrangue todo o ano. Bueno, despois tamén, no vosso primeiro argumento, sería a degradación ambiental. A Xunta de Galicia potencia políticas que nos axudan niso, é dicir, limpeza, que tamén, lógicamente, para limpar o que ensucian os turistas é nós mesmos, porque non só os turistas son os que ensucian, non só os turistas son os que contaminan, nós tamén o facemos. Eu non creo que fora a única que algunha vez tirara un papel dun chicle no chan. Bueno, despois tamén existe a taxa turística, non sei se algunha vez viaxástedes e vos pediron 8 euros, 12 euros, pois esa taxa turística emprégase para algo, emprégase para crear traballos nos que traballamos maiormente os galegos. Bueno, despois falastedes tamén dos problemas e molestias que xeran os turistas e mencionástedes a Praia das Catedrais, que hai que ir moitísimas colas, hai que facer, por así dicilo, e está moito peor do que estaba antes. A día de hoxe estás implementando, se sabedes, hai unha web na cal se pide cita para que se eviten esas colas longuísimas, esas esperas infernais, o que isto quería dicir que a Xunta móvese, que Galicia estáse adaptando, porque o turismo é un factor importante a día de hoxe para nós, como moitos outros países, como noutras moitas comunidades de España, sí? Sí, hai unha parte de masificación, obviamente. Temos turistas, senón non existirían hotéis, senón non existirían hostais, nada, non existiría absolutamente nada disso. É algo importante para a nosa economía. De feito, temos un argumento dese xeito, un argumento económico. Antes de seguir refutando, gustaríanos engadir unha cousa que é que dixestes que os argumentos se baseaban en post de Instagram. É en parte unha falta de respeto hacia o noso equipo, porque traballámolo e baseámonos en evidencias como é o Instituto Nacional de Estadística, entre outras moitos, o Observatorio Nacional de Turismo, etc. Ben, agora vou acabar o meu turno co aumento de prezos. Aumentan os prezos, sí, pero tamén aumentan os nosos ingresos. Hasta aquí o meu primeiro turno de refutación. Moitas gracias. Recordo a oradores de Bergantiños que teñen un aviso por facer unha pregunta no método protegido. É un aviso, non pasa nada. Damos paso ás refutacións. Vale, podes ir alguén a facer a refudos. Sí, por favor. Bos días, eu son Lara e, primeiro de todo, quero darnos os bons días aos meus compañeiros e máis ao xurado. Primeiro de todo, vamos a recordar cales son os nosos argumentos. Nós falamos sobre tres. O primeiro, a degradación ambiental que provoca. O segundo, problemas e molestias de todo tipo que provoca a población local. E o terceiro, aumento de prezos, principalmente o da vivenda. Os meus compañeros do equipo contrario, que están en contra de que haga masificación turística, falaron moito sobre a beleza da súa terra, a Rosalía de Castro, gobernos que intentan mellorar as súas infraestructuras, e aquí o noso tema é a masificación turística realmente é un problema en Galicia. Nós dicimos que sí, pero esos argumentos nos deixaron moi claro de se había ou non, porque falan máis sobre a economía e máis outras cousas que non son realmente se hai masificación. Entón, nós dicimos que sí que hai un problema, principalmente o noso primeiro argumento sobre a degradación ambiental que provoca, puxamos unha foto de Sanxenxo. Sanxenxo, moitas veces nas postadas vexo dunha maneira moi idealizada, é o que todos queremos ver. Pero realmente, o que está creando a masificación turística é un Sanxenxo que nadie quere ver e que é un problema realmente.
utilizaron unha pequena gráfica na cal mostraba como aumentaba a temperatura, pero non dixeron a fonte da que provía. Se me podrían avisar, porque esa gráfica non nos sustenta moito, pois esa gráfica pode ser feita por alguén de Estados Unidos que non conoce Galicia. Moitas gracias. A ti. Mira, eu non sou que preparei eso. Entón, mira, pero eu tampouco me quedou moi claro o que dixestes vos, porque falaste de cousas que non teñen moito que ver co tema. Non. E despois tamén falamos nós para sustentar o noso primeiro argumento sobre o refuxo climático, que é para atraer os turistas. Entón estamos a recoñecer que hai un cambio climático en todo o mundo. E Galicia, que eu sepa, está en todo o mundo. E despois, para rematar co primeiro argumento, tamén falamos sobre o aumento do CO2 e máis de toda a contaminación que provoca. Por exemplo, perfecto é o dos avións. Tamén puxamos unha imaxe na pantalla na miña compañera Sara, que sobre todo aumentaron os vuelos de low cost, que son os que están a baixo custe, e entón pois fai que o turismo sea maior e que poidan vir. Nós non negamos que se teñan que deixar de facer viaxes en avión, pero que por toda España poderíanse facer de outra maneira que sea menos contaminante. Despois, para o segundo argumento, que era problemas e molestias de todo tipo que provoca a población local. Temos algúns problemas que crean, sobre todo a deterioración dos servizos públicos, abastecimento de agua e recollida de lixo, e por último é a deterioración dos espacios naturais, onde por culpa disso cerraron a praia das Catedrais en Ribadeo, como tamén vos mostramos antes. E vos tamén dixestes que, claro, que había que organizar eso para que sexa máis sustentable e para que poda estar a todo o mundo. Entón, por certa maneira, estades dando a nosa razón de que hai unha masificación turística, e entón, pois, hai que mirar para fazer colas ou para dividir os horarios, basicamente. Entón, o noso terceiro argumento é o aumento de prezos, principalmente o da vivenda. En Galicia aumentou un 84% en Coruña e un 113% en Vigo de vivendas para uso turístico. E iso realmente é un problema, porque a xente que queira vir a Galicia, tanto para como si quere dormir ou non quere dormir, está sempre moi problemático. E con isto remato a miña presentación, e non quero concluir que non somos turismofóbicos, senón que queremos un turismo máis sustentable. Xallas dous. Boas de novo a todo o mundo. Primeiramente, quería aclarar que o tema do debate non é en si mesma a masificación, senón se é un problema ou non en Galicia. E nós defendemos a postura de que non é un problema. Despois dixéchenos algo parecido a que os nosos argumentos son xenéricos, non se centran realmente no que é o problema, e realmente vos estades a facer máis ben unha promoción do medio ambiente, da sostenibilidade, máis que da masificación, porque os problemas ambientales non só se centran en Galicia, sino en todo o mundo. E o turismo, claro, vai en todo o mundo e non ten por ser 100% masificado en todos os lugares. E antes non acabei de falar do vosso argumento de aumento de prezos, porque non me dou todo o tempo que quixen. Ben, é verdade que o prezo dos pisos e dos hotéis e de todo isto aumenta. Non obstante, a economía funciona dun xeito circular, como unha pescadella que se morde o rabo. Se os precios aumentan, os ingresos dos donos aumentan. Se os ingresos deses donos aumentan, os traballos que van a solicitar, a demanda de traballo e a oferta de traballo que vai haber vai a ser maior. Os soldos van a aumentar, entre outras moitas máis cousas. É dicir, beneficios para o povo. Sí? Que realmente ese prezo aumenta porque hai moita demanda, e se hai demanda hai masificación. Pero non estamos negando en ningún momento que haxa masificación. Nós decimos que non é un problema esa masificación. É que é o que nos queremos dar a entender, que non é un problema, non que non a haxa. E ben, despois temos os problemas e molestias que antes tampouco lle puiden dar moito rebumbio, vamos. É obvio que
que os turistas poden molestar, como tamén podemos molestar nós a todo o mundo, realmente. E tamén vos dixestes que se podían aplicar esas políticas, que había que aplicalas, que vos estábamos dando a razón a vos no momento que dicíamos que se podían aplicar esas políticas. Nós non estamos dicindo que se poden aplicar, esas políticas xa están aplicadas, xa se están levando a cabo. Galicia está comprometida en ter unha economía non baseada, pero si en parte polo turismo. Despois tamén falabades do noso argumento de crecemento do rural, que dicíades que o rural non se tiña por que urbanizar, que dese xeito se iban os turistas e había un turismo rural sin urbanizar, pero que logo non estás entendendo o que é o concepto de turismo rural. As persoas que van ao rural a ter unhas vacacións non queren convertir o rural nunha cidade, queren exactamente disfrutar da natureza, deses ambientes, e creédeme, porque se reformen casas que estaban abandonadas non se vai urbanizar nin metropolizar o que ven sendo o rural, senón que se vai a mellorar. De feito, hai un concepto que é o de feísmo galego, que antes estaba, ou unha época estuvo moito en auxe, porque a xente construía as casas aleatoriamente, sin un reglamento. Non obstante, agora que o turismo rural, eso estáse a arreglar por unha parte, estáse facendo máis bonito o rural, cuidándose máis, e ademais construíse infraestructuras. Moitos de vós seguramente sufrístedes que non haxa wifi nas casas de vosos avós ou nas vosas propias casas. A día de hoxe eso estáse a arreglar, estáse poñendo torres de fibra, entre outras moitas cousas. Repito, políticas de adaptación. Para finalizar a miña intervención, gustaríame outra vez repetir os nosos tres argumentos, que é un argumento económico, un argumento sociocultural, que por desgracia non pudo ser moi comentado neste debate, e un terceiro argumento do crecemento do rural. E estes argumentos son o alicerce para a nosa propia tese, que ven sendo nunca son demasiados ollos para presenciar unha obra de arte. Moitísimas grazas pola vosa atención. Casi ninguén coñece o nome. Cada ano, máis e máis rapazada abandonaba a aldea en busca de traballo na cidade. E, mentras tanto, no meu fogar, non nacían os suficientes nenos como para cubrir as emigracións. A miña aldea estaba sentenciada. Con cada persoa que marchaba, máis pequena se facía e cada vez ia a desaparecer. Pero un día chegou a nosa salvación. Unha casa rural que, ademais de atraer os turistas, xeraba novos postos de traballo que facían que menos persoas tivesen que abandonar a aldea. Así foi como o turismo logrou salvar o meu fogar. Bos días, son Alexia Ribardanca e son a compulsora do equipo en Cuba. Primeiramente, para comezar a miña quenda, gustaríame recapitular un pouquiño os argumentos do equipo contrario. Eles contaban con tres argumentos. Un argumento de degradación ambiental, onde falaba un pouquiño do cambio climático producido polo turismo, e a miña refutadora Berta conseguiu refutardes dicindo: contaminación hai en todos lados, non só en Galicia, e non únicamente é producida polos turistas. Tamén teñen un argumento onde falaban dos problemas e das molestias que o turismo producía á poboación local. Berta aclarou que estánse implementando unha serie de medidas para intentar evitar estes problemas, como pode ser a taxa turística e tamén cada vez que estás implementando pedir cita, por exemplo, para ir á Praia das Catedrales. Outro dos argumentos do equipo contrario era o aumento de prezos, no que se queixaban de que aumentaban as vivendas turísticas e con iso tamén aumentaban os prezos dos alugueres, etc. Berta respondeu moi ben e dixo: aumentan os prezos, pero tamén aumentan os ingresos. Se os ingresos aumentan a oferta de traballo e incluso os soldos. Así tamén me gustaría pasar de novo aos nosos argumentos, que tamén eran tres. Un argumento económico, onde salientábamos os beneficios económicos que traía
nos apoiamos nos datos extraídos da A e IPG, un argumento sociocultural onde afirmábamos que os turistas axudan á dispersión da nosa lingua, cultura e folclore en xeral, como por exemplo foi o caso de James Ross, e o crecemento do rural, onde falábamos que o turismo rural axuda as pequenas aldeas a medrar, xera ingresos ás familias e, ademais, incentiva a mellora das infraestructuras. Finalmente, quero dar as grazas e incluso desexarlle sorte ao equipo contrario. Moitas grazas. Moitas grazas. Para finalizar, o equipo a favor. Logo deste debate con datos, argumentos e refutacións, finalizamos con a nosa conclusión de que a masificación turística sí que é un problema en Galicia. Bo día, son Marta e encárgome de recordar os nosos argumentos para defender a nosa postura, pero antes tamén lembro os vosos. 1. Argumento económico. 2. Argumento sociocultural. E 3. Argumento do crecemento do rural. E antes de defender todo isto cos nosos argumentos, quería agradecervos a vosa participación porque de todos aprende. E agora gustaríame comenzar con a nosa conclusión. Nós creemos que o turismo xera beneficios e compártese tradicións, así que comezo co primeiro argumento. A degradación ambiental que provoca. O cambio climático existe en todo o mundo, non só en Galicia, por iso é a nivel global. O aumento das emisións de CO2 vinculadas ao turismo aumentou un 25% no 2003 e está demostrado pola Organización das Nacións Unidas. Segundo, os problemas de molestias de todo tipo que produce a poboación local. Hai colapso nas vías públicas, problemas co abastecemento de agua e deterioro de espacios naturais. Isto ocorre nas zonas onde viven máis de medio millón de persoas. Unha cifra bastante significativa, a ver, que poucas non son. Terceiro, o aumento de prezos, principalmente da vivenda. Nas zonas da Coruña e Vigo sofreron un aumento do 84% e 113% das vivendas de uso turístico. En ese mesmo período, o prezo por metro cadado da vivenda aumentou case un 30% na Coruña e un 15% en Vigo. Tamén está a xentrificación, que é o proceso de transformación de barrios ou zonas de cidades, polo cal a poboación originaria dese barrio acaba sendo expulsada por outra de maior poder adquisitivo ou turistas. Precisamente, isto está ocorrendo en barrios de Vigo, como por exemplo a zona Vella ou no barrio da Gaiteira, na Coruña, tamén en Santiago e mesmo en Pontevedra. E finalmente, é por todos estes motivos polos cales eu e o meu equipo concluímos e creemos que a masificación turística sí que é un problema en Galicia. Moitas grazas.